Logotipo da novela. Esas mulleres. Exhibida pela Record. Foto. Reproduzao. Record. Abaixo está disponible o resumo da novela. Esas mulleres. De quinta feira. Día 21 de marzo, que está programado para ser exhibido a partir de 15:45, na Record TV. Resumo do capítulo 164 da novela, Esas mulleres, de quinta feira, 21 de marzo de 2018, Cuña Morre. Mila encontra Augusto. Lemos é convocado para Depor. Firmina chega ao palacete de Aurelia. Alfredo despresa Leocadia. Simao leva Rodrigo ferido para a cidade. Rodrigo escreve un atestado para libertar Simao, pede desculpas a Lucia, e morre. Aurelia avisa a Ana que o seu pai morreu. Comeza a audiencia de Lucia e Lemos. Fernando chega con Firmina a audiencia. Leocadia conta a Duarte, Julia e Geraldo sobre a maldita folla negra que Mila falaba. Ela revela que o pai de Julia nao é Duarte. Firmina conta toda a historia que Lemos matou Lucia Vicayo, o seu namorado. Marcos e Pedro Camargo, e ela foi cúmplice desa morte. Lemos e Firmina sao presos e Lucia e solta. Punto. O conteúdo do resumo de Esas mulleres é de responsabilidade da emisora, de modo que o giro na TV se isenta de cualquier mudanza realizada na edición do capítulo.